Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Boas noites. Boas noites a todos. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas a todos. Quisera comenzar esta comparecencia agradecendo a todas as galegas e a todos os galegos no seu conxunto a todos os españóis a súa participación. A súa participación nunhas eleccións importantísimas para España, por suposto para Galicia, unha participación ao redor do 70% en España e algo máis o 71,5% en Galicia. Quixera tamén agradecer, por suposto, a todos os cidadáns que durante estes días, esta xornada, se teñen achegado os actos do Partido Popular de Galicia para escoitar as nosas propostas e escoitar o noso proxecto. Quisera agradecer tamén de unha forma especial ás persoas que traballaron máis directamente na campaña, representados polo secretario xeral, Alfonso Rueda, e por o secretario de organización, Alejandro Gómez Alonso, xunto co portavoz do partido Antonio Rodríguez Miranda e o portavoz do grupo parlamentario Pedro Puy. Por suposto, os catro presidentes provinciais, o da Coruña, Lugo, Orense, Pontevedra e a todos e a todas as nosas compañeiras que conformaron as candidaturas ao Congreso e ao Senado polo Partido Popular de Galicia. Hai eh, que decir que España terá un presidente galego, que ese presidente galego é un militante do Partido Popular de Galicia e, como saben todos vostedes, é Mariano Rajoy Brey. Así, así, Así o teñen querido a inmensa maioría dos españóis e así o teñen decidido a inmensa maioría dos galegos. O Partido Popular ten gañado as eleccións dunha forma clara en España e ten gañado as eleccións dunha forma nítida en Galicia. En España preto do 45% dos votos con unha diferencia de 16 puntos sobre o Partido Socialista Obreiro Español e en Galicia con algo máis do 52% dos votos, con a diferencia de 24 puntos sobre o Partido Socialista Obreiro Español e de 41 puntos o PP de diferencia sobre o Bloque Nacionalista Galego. En termos de escanos, os resultados, con número de diputados que permitía o censo, os resultados do Partido Popular de Galicia son históricos. Son históricos con 15 escanos para o Partido Popular, 6 escanos para o Partido Socialista de Galicia e 2 escanos para o BNG. Por tanto, o Partido Popular ten gañado estas eleccións, mellorando dunha forma ostensible en nove puntos e catro escanos os últimos resultados das eleccións do ano 2008. Os galegos Se reafirman no cambio iniciado nas eleccións autonómicas do ano 2009. Creo agradecer a confianza, a confianza dos galegos e das Galegas e no seu conxunto dos españois no Partido Popular. Quero tamén dicir que recibimos con humildade, con honra e con moitísima responsabilidade os resultados. Os recibimos para devolvelos cunha xestión útil e que una a este país co único obxectivo de contribuir a superar a crise económica priorizando, sin dúbida, os que peor o están pasando como consecuencia da crise económica. Se hai alguén aceitado para xestionar esta victoria, na nosa opinión é Mariano Rajoy. En primer lugar, por ser un político que ten experiencia acreditada, por ser un político humilde, por ser un político sereno e por ser un político con sentido común. Esta vitoria do Partido Popular será para intentar artellar un goberno para todos. Canto máis difícil é a situación a que se teñen que enfrentar os cidadáns, Confían máis no Partido Popular. E iso, sin dúbida, o recibimos con gratitude, pero con unha enorme responsabilidade. Sin dúbida non serán tempos sinxelos. Non o están sendo, en ninguna comunidade autónoma, non serán no conxunto de España. Pero tamén é certo que España é unha grande nación, en consecuencia, saberá sair desta situación delicadísima como soubo sair doutras situacións tamén moi difíciles. Quisera rematar con dous apuntes. O primeiro, sin dúbida, destacando a satisfacción que como membro do Partido Popular de Galicia supón que un dos militantes deste de partido vaya a presidir o goberno de toda España. Sin dúbida, podo asegurarles que a miña vida política a dediquei a intentar poder dar unha noticia como a de hoxe. Por fin, isto foi posible e, en consecuencia, quero decirles que tanto a nivel de partido como a nivel personal non terei outra noite máis destacada que poder decir que os españóis, os galegos, decidimos que Mariano Rajoy sexa presidente do goberno. E, o segundo apunte quixera, hoxe, facer un recordo para dúas persoas para un amigo, Francisco Villar García Moreno, que lamentablemente non vai a poder tomar posesión da acta de deputado este vigués amigo, amigo persoal, pero tamén amigo de Galicia, é, por suposto, un apunte moi especial e un recordo moi especial para alguén que ten todo o noso recoñecemento que ten volcado a súa vida na defensa dos intereses xerais de Galicia e de España e que foi capaz de crear un partido con corazón galego e que hoxe é punto de unión e de esperanza para millós e millós de españois. Ese é o presidente e o fundador Manuel Fraga. Esta victoria estou seguro que será a victoria de toda España. E tamén será a vitoria dun galego, presidente fundador do partido que entre todos consigue que por fin un galego tamén sexa o presidente do goberno de todos. Queridos amigos, grazas pola confianza recibida e es podo asegurar que do mesmo xeito que fixemos nas eleccións autonómicas do 2009, con esta confianza recibida, faremos o mesmo no goberno de España, con humildade, con responsabilidade, con valentía e con determinación. Nunca esqueceremos esta noite electoral, no mesmo xeito que nunca esqueceremos a noite electoral das eleccións autonómicas do ano 2009. Moitísimas veces. Moitísimas gracias Entendo que... Pero do, do resto no É evidente que intentarei agora Falar co presidente nacional do partido E en todo caso mañá Ás cinco da tarde temos comité executivo nacional Donde terei ocasión de felicitalo eh, En nome de Galicia Para máis Moitísimas gracias Hasta mañá